Entonces, creo que todo ese mapa de asociacións colocadas estratégicamente, organizadas, potenciadas, son a ferramenta que temos que usar para que a participación cidadá de todos e todas os veciños de Ourense sea real, de verdad, que cando se elabora un plan de ordenación non sean técnicos que teñen unha visión personal e particular da cidade que eles queren, pero non lle preguntamos aos nenos, non lle preguntamos aos maiores, non lle preguntamos aos barrios. De repente chegas a un barrio, aparece unha grúa, unhas máquinas, empezan a facer unha obra e ningún veciño sabe que se vai facer. É dicir, non se pregunta a nadie que é o que queres, porque o veciño é o que pisa o charco todos os días. Entonces é o que tens que preguntar antes de facer as cousas e posiblemente así corregirías moitas cousas e aforrarías moito diñeiro.